Grabando. Vale. Agora encende a luz do solira. Non vai. Non vos preocupes. Cal vai? Cal vai? Este? O de Rubén vai. Este gira moi lento. Bueno, pero... A ver... Ese, pero ese xira, non? Sí. O de pop, este. E o de atrás, o de atrás? O tío vivo que está aí atrás? Xa está. Xa lle din, xa lle din. Non vai, pero se hace aí un rato día. Este non... cálcalle, que está grabando. Cálcalle todos. Este ya está. No, que se ha volado muy bien. Non vai, non lle vai. Non lle vai. Cal vai, o da roda, a ver, deixademe gravar a roda, deixademe gravar a roda. Pero esto é por esto. Que ten aquí un cable atrás que non estaba xunto. Non vai, non lle vai. Vale. Se os cambiara de lado iban pa diante. Espera que os cambio de lado, bro. Ahora vai pa diante. Espera. Que vou gravar o da... Non sei. Luís, pon malí o do ascensor outra vez, fai favor. Tes que poñer a pila, darlle a volta. Es que soltar a pila o sirve máis co ascensor. Sabe, Martín? Así baixa. Deixa que se deixa que baixa. É impresionante. Xa está, moi ben. Bueno, agora voulle facer unha perspectiva desde arriba. Lo